ás 6 da mañá había que tirar o pozo libre para entrar no vagonero. Fixamos o millonaje, fixamos todo, e dixo a min Rojo, Silva, que te falta mucho? Dice, mira, me falta moi pouco, voy a poner un pouco más la potela esta e ya está. Dice, son las 6 menos cuarto, a las 6 tienes que ter o pozo libre, Diño, sí, hombre, tranquilo. Como era por horas, nosotros tanto nos tiñamos, como nos acabábamos outro. E eu, dixo ao axudante, máis a mo compadreneira, ala, agora son horas, vamos parar. Paramos, nos collemos todo. Si, e tú para onde vas agora? Dice, voy a la chimenea del MIS, a mirar a ver se quedaron, porque antes os vigilantes tiñan que ir, mirar se quedaran algúns tiros da pega. Unha pega? Unha pega é por exemplo, van barrenando, non sabes, con un martillo, unha máquina para arrancar pedra, botar o martillo é eso, furando, vaya, é así largo, e despois cae todo, non sabes, poñenlle cartuchos, e entonces despega un montón por dentro, arranca moita pedra, moito todo, e iba a mirar se arrancara ben todo, claro, se explotaran todos os cartuchos, vaya. Como se disparaba eléctrico, había que volver a disparar de novo, eles. Bueno, pero... Sí, porque se non había accidentes. Eu saímos a traballar, e nós non o vimos a ele, pero como era o vigilante que daba ali, depois entramos nos vagoneros, estaban todos, non? E ás 10 da noite ven a losada. E dime, Silva, que? Losada daqui? Sí. Traballamos lavaderos, é logo. Sí, traballamos lavaderos. Díxome, Silva, que tens que ir á mina. Por qué? Vante me buscar agora que falta Rojo. Ya, falta Rojo, pero con Rojo estamos outras 6 da tarde. Agora son as 10:30, como vamos? Bueno, pues hai que ir alá. A las 10 de la noche vino un chico que era madrileño él. Dice, picou a porta. E dixe, que cousa máis rara. Esto de picar a porta aquí a esta hora. E dixo, socorro. Dixe, que milagro ti aquí, que me faz ti aquí? A ti asustada un pouco, non sabes, porque claro. E dixo, pois sabes que morreu Rojo. Non había ventilación, disparada, había tú. E o homo conócese que xa non dou máis, xa quedou, arrimouse e quedou así, doblado de todo, contra un camada aí sentado. Foi o oxígeno que non matou. Sí, ali quedou asfixiado. Se encontraron morto, sabes? Pero sin nada, sin rasguño ningún, ni nada, morreu asfixiado. Doulle un gas, non sabes, non pudo salir, e ali quedou. Despois foi cando se dixo que chegou á miña casa, e dime ti, corrimos esta carretera para baixo, non vía o camiño, porque a min era imposible pensar como o home estaba morto. Imposible. Claro. Porque marchara aí un pouco, ás 2:30 e ás 10 da noite estar morto. Home, eso xa non é ponto collelo,